O informe presentado reférese aos dados recollidos no ano 2023 e mantén a súa estrutura en tres grandes blocos: mobilidade poboacional, mobilidade laboral e mobilidade empresarial. Algúns dados sobre a mobilidade da poboación na Eurorrexión. A poboación da Eurorrexión continúa a tendencia presentada nos últimos anos e tamén no ano 2023 incrementou ata alcanzar os 6.373.000 habitantes, dos cales o 58% residen na rexión norte. En canto á populación estranxeira residente na Galiza, os nacionais venezolanos ocupan o primeiro posto no ranking situado a poboación portuguesa no segundo lugar, seguida dos nacionais colombianos. 3, segundo a estatística do padrón de residentes no estranxeiro o número de galegos residentes en Portugal continúa a incrementarse, chegando a alcanzar as 5.020 persoas, 2.417 homes e 2.603 mulleres. Na Galiza, durante o 2023, o 18,65% de estranxeiros residentes eran portugueses. Esta porcentaxe ten sido do 2,84% se atendemos aos dados referidos ao conxunto do Estado español. Contratación galaico-portuguesa. A hostalería e máis concretamente os servizos de comidas e bebidas, se atendemos a división da Confederación de Empresarios, continúa sendo o sector que máis contratos celebrou con traballadores portugueses en Galiza durante o 2023. Este exercicio o transporte e o almacenamento con 904 contratos, máis concretamente o transporte terrestre, pasa a ocupar o segundo lugar, seguido da industria manufactureira con case 900 contratos, principalmente industria da alimentación. Os dados da afiliación á Seguridade Social traen, no entanto, un resultado distinto, sendo a construción con case 17% do total de afiliacións o sector de actividade que máis afiliados de nacionalidade portuguesa tivo Galiza durante o 2023. Transporte e almacenamento, como comentábamos, consolídase como o segundo sector con máis afiliados portugueses, un 16% do total. En canto a traballadores que residen nun estado e traballan noutro, cabe destacar durante o 2023 que se formalizaron un total de 603 contratos con traballadores portugueses residentes en Portugal, manténdose Pontevedra cun 67% e Ourense máis dun 20% como as provincias con máis contratacións a traballadores transfronteirizos. Paralelamente, foron máis de 2.000 as persoas de nacionalidade española residentes no Estado español que declararon remuneracións na rexión norte de Portugal. É o distrito de Viana do Castelo, cun 78% do total, o distrito en que máis declarantes do Estado español, entendemos que galegos, o fan na rexión norte, continuado dun 10% no distrito de Braga e o Porto cun 8%. Estes son dados, hai moitísima máis información, é simplemente unha pequena introdución que a Confederación de Empresarios Galegos a 6 de novembro de 2024 viña de publicar en referencia ao ano anterior, ao 2023, en canto o informe, o relatorio de indicadores de mobilidade transfronteiriza na Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. Como dicimos, disponible a información no cec.es, é dicir, Confederación de Empresarios Galega. Ola, moi boas, como está a cousa? Todo ben? Eu son Germán Esteves, xa sabedes, o xermano á portuguesa, e aquí estades nun novo episodio do Galiportus, este voso espazo galaico-portugués, esta vosa xanela aberta ao miño e alén miño. Sede benvidos, sede benvidas, aquí estamos na Radio Arei 107.2 de FM con Carlos nos mandos técnicos, máis unha vez disfrutando e celebrando a unión galaico-portuguesa en tantísimas temáticas. Aquí estamos novamente hoxe, como vedes, falamos de mobilidade, facémolo
a nivel da raya, evidentemente, a nivel da Eurorexión, cun convidado moi especial. E temos xa connosco ao noso convidado de hoxe, compañeiro e amigo, nada máis e nada menos que Xavier Paz, libreiro, editor, e digamos que autodefinido como aquel ao cal as relacións Galiza e Portugal pois constitúen o fío condutor desde hai moitos anos da súa vida cultural, social e profesional. Recordade para moitos que tivo a librería Torga, penso que entre o 1995 e o 2014, aí na Rúa da Paz, en Ourense, foi unha auténtica referencia en canto a, pois un pouco a editorial especializada no ámbito galaico-portugués. Moi boa, Xavier, benvido a Radio Galiza, a túa casa. Ola, bon día, boa tarde para quen o vira unha hora do día ou a outra. É un placer terte aquí, xa tiñamos ben de vontade de te receber e de falar contigo de tantísimas cousas logo deses 20 anos, Xavier. Non pretendo afondar moito aquí en facetas personais, pero é máis evidente eses 20 anos de librería que se seguiron de 10 anos de estadía en Portugal. Acabas de chegar hai non moito tempo de unha década xa por Portugal. Si, foron 20 anos moito importantes da miña vida, entre os 30 e os 50 aproximadamente, o período de maior vitalidade e foi un período moito importante, moito marcante, en que pude desenvolver as miñas sensibilidades e capacidades no ámbito, das relacións Galiza-Portugal e nomeadamente no ámbito do libro. E agora após esa etapa da miña vida, pois vivín e traballei 10 anos en Portugal e estou agora aquí de volta e reencontrándome con vellos amigos, con espazos e continuando a arar e semear esa leira das relacións Galiza-Portugal. De onde ven esa teima, Xavier? En que momento, isto gostamos moito de preguntarlo aos nosos convidados, non? En que momento tamén pois da túa infancia, da túa adolescencia ou da túa vida madura, relativamente, pois cando és novo, hai xente que lle pega un clic ou é unha evolución natural? De onde che ven esta cuestión galaico-portuguesa que tanto nos interesa aquí no Galiportos? De onde parte ese proxecto vital? Pois non sei, eu como San Paulo a camiño de Damasco, caído cabalo fulminado por un raio. Foi con 21 anos. Eu estaba fora, era a primeira vez prácticamente que saía de casa, estaba a facer a tropa, ben lonxe daqui, e foi cando descubrí o reintegracionismo lingüístico, e a partir de aí penso que descubrí tamén a miña identidade, e depois xa tan perto, tan lonxe, Portugal, e depois xa as visitas, as viaxes, os fins de semana e todo iso, sempre me sentín en casa, e a partir de aí, pois, a vida te vai colocando en diferentes situacións que até hoxe. E en que lugar, Xavier, colocamos ese proxecto da librería Torga, aí un pouco na escenografía, no papel, na cor da túa vida, onde está aquel proxecto fantástico? Agora, neste momento? Sí, ou un pouco que a retrospectiva, non? Que significou Torga? Então, no ano pasado estiven a arrumar e a organizar o arquivo, tanto hemerográfico como cartazes, fotografías e tudo isto, e o ser humano ten aí, por fortuna, ten a imensa capacidade de esquecer, porque senón ficaríamos aí presos. Mas non que venga así, non esquecemos nada, e cando me fui deparando con todo aquilo que estaba a ver, eu propio non acreditaba do que fomos capaces, porque foi unha obra, non foi individual, nada individual, do que fomos capaces de facer naqueles 20 anos. Entón, con moita satisfacción, e ao mesmo tempo como todo aquilo no que te envolves e te implicas, e pos non só o músculo e o cerebro, senón que pos fundamentalmente a emoción, pois non o teño que negar tamén, pois con moitas cicatrices, porque non sempre é fácil
o quase sempre é complicado remar contra a corrente, non é? Então, unha sensación moito positiva, mas tamén sendo consciente, pois iso, das cicatrices. Cicatrices como as fronteiras, xa o trago aquí como primeira imaxe, non? Que agora nos vamos a debruzar. Entón, sí. Contanos brevemente tamén estes 10 anos en Portugal tamén que supuxeron para Xavier. É dicir, entendo que pois, o que comentabas, visitaches Portugal inúmeras veces, Portugal supuxo sempre algo pois, importantísimo na tua vida, mas non é o mesmo a simboloxía que botar 10 anos da tua vida na Serra de Estrela, comentabas, non? Sí, alá para baixo, xa, sí, onde nasce o Mondego. No... É dicir, fuche máis que Eurorregional. Sí, fuche ultrapasei. Do Douro. Sí, ultrapasei, na beira interior, na nascente do Mondego, que é onde moitos intelectuais marcan o limite, vamos dizer así, etnocultural do que é a grande Galiza, non é? Non esta pequena Galiza regional en que vivemos no século XXI. E entón, se hai unha construción ideolóxica inicial, se há depois unhas pequenas experiencias en modo de viaxes, de vivencias, de pequenos encontros ao longo da vida, cando tive a sorte de viver e traballar en Portugal, é onde cai polo seu propio peso e descobres que verdadeiramente non é unha construción ideolóxica e non é un acto puramente que ven da emoción, senón que é real aquilo de que quen ten ollos para ver e corazón para sentir, en Portugal se sente en casa. Eu podería facer agora aquí unha cartografía do espazo onde viví, onde estaba exactamente a mesma toponimia da miña biografía, e se pode parecer que isto da toponimia é algo anecdótico ou tal, mas non é mesmo. Como nomeamos é como recoñecemos. Acaba de sair, por certo, agora que comentas, un libro Bueno, acaba de sair, non sei, creo que acabo de ver eu, que se cadra xa saiu aí atrás, sobre toponimia, galega, portuguesa e brasileira. Tamén digo aquí como recomendación porque eu acabo de facer a encomenda e pareceme un tema que é fundamental no ADN galaico-portugués. É mesmo, mas digo a toponimia porque é algo no que nos recoñecemos todos. Mas eu quería só colocar como exemplo para dizer que me sentía en casa, e mesmo nos nomes dos lugares, Santa Comba, Santiago, San Martiño, Montemeda, Carballiño, todo iso, Herbedal, que eu sou da rúa de Herbedelo de Ourense, o Couto, en fin, toda esa xeografía vital estaba ali no espazo. Mas non só quero por como exemplo, e a partir de aí podería colocar moitos outros exemplos de como verdadeiramente me sentí en casa. Xavier, evidentemente, pois poderíamos aquí divagar sobre moitos asuntos da cuestión galaica ou portuguesa, mas temos un pouco que enfocar dentro do que tamén o Galiportos e o que xa temos falado nestes 100 e bastantes episodios que levamos. Hoxe realmente propuxeche unha temática moi interesante, que é a mobilidade. Penso que é algo que se debe analizar. E antes de máis, o teu pequeno grande proxecto, o Meridiano 8, que temos o gusto moitos de nós de recibir cada semana nos nosos dispositivos electrónicos. Contanos un pouco que é isto do Meridiano 8. Ben, Meridiano 8 é unha newsletter. É unha newsletter, unha carta de noticias, de novidades. Que chega ao correo. Que chega ao teu correo. É unha das moitas maneiras, dos moitos formatos do blog e dos formatos digitais, en que tú te suscribes e recebes, neste caso semanalmente, un texto non demasiado longo, mas que tenta ser rigoroso, sobre moitas temáticas no ámbito das relacións Galiza-Portugal. Chámase Meridiano 8, obviamente porque o Meridiano 8 é o que nos atravesa, o eixo que nos une e nos vincula, e na verdade que surxe há 2 anos, agora mesmo, daqui a 10 dias, finais de xuño de 2023, publicou o seu primeiro texto,
E, na verdade, surxiu como un recurso para explorar e proxectar os relacionamentos Galiza-Portugal, e isto é o que nos traz hoxe aquí. No ámbito da mobilidade, eu non sou un experto, mas pronto, penso que é algo importante para contextualizar tamén e saber do que estamos a falar, porque temos moitas veces a idea, pois, probablemente aí tópica, de que vamos a Portugal comer o bacalhau e antigamente a comprar as toallas, e que os portugueses veñen aquí antigamente ao Corte Inglés, e todo isto sendo verdade non é máis que a puntiña do iceberg, non é? E entón, pois é un bon pretexto para falar de mobilidade, para... Deixame, antes de falar da mobilidade, botei un ollo a tua newsletter, a todos eses correos que chegan cada semana. Efectivamente, hai moitas desas temáticas, desas informacións que falan, como facíamos na apertura do programa, non, sobre galegos que traballan en Portugal, portugueses do norte que traballan na Galiza, sobre municipios máis populosos da Galicia e Portugal, que agora podemos ir comentando estes dados, mas despois, efectivamente, son temáticas de todo tipo, a nivel histórico, a nivel, pois, por exemplo, a Galiza de Xosé Afonso, Francisco de Melo, que xa escribiu no século XVII, xa falaba desa referencia galega como parte dun estado conxunto con Portugal. Depois organismos que te encargas un pouco tamén de promover aí nesa acción conxunta, a Academia Galega de Lingua Portuguesa, o Arritmar, a Rede da Gali Lusofonía, os docentes portugueses na Galiza, a propio Ponte nas Ondas. Moitos son temáticas coincidentes aquí no Galiportus, e humildemente temos que dar obrigado, porque tamén para nós o Meridiano 8 é fonte de inspiración. Tamén te teño que comentar que para o noso apartado Historia e Historias, pois xa falamos tamén de Teófilo Braga, de esa etnicidade, dos galegos de Lisboa, de Agapito Serra como o galego que iniciou o cinema. Quer dicir, o Meridiano 8 é visto así como unha especie de compendio, non, de temáticas, e que tamén fan comunidade, chegando efectivamente, non, ao programa no que estás hoxe como fonte de inspiración. Ben, primeiro, sí, te vou responder a iso, mas primeiro digo que decir que Meridiano 8 non sou eu, somos un grupo de persoas. Eu xa estou aquí como portavoz, mas somos un grupo de persoas, profesores da Universidade do Miño, un físico de Lisboa, unha profesora tamén de español en Lisboa, en fin, somos un grupo para alén dos colaboradores que contribúen con artigos. Déixame dizer, antes de continuar, e o repetirei depois, dar o enderezo do Meridiano 8. Claro. Non é? Para quen quiser suscribirse ou simplemente ver do que estamos a falar. Podémoslo dar no final e podémoslo dar agora tamén. Non hai ningún problema. Xas ben. Entón, é meridiano8.substack, substack.com. meridiano8substack.com. Sí, Meridiano o temos estruturado en 8 seccións, unhas que son máis culturais, relacionadas co libro, co audiovisual, coa música, outra que está máis relacionado coa recuperación histórica, por exemplo, textos resgatados, textos que recuperamos, ou algo moito interesante, que son como son vistos os galegos históricamente nos libros dos viaxantes, é moito interesante, nomeadamente en Lisboa. Mas depois tamén temos unha parte moito importante que é a actual, porque Meridiano 8 non é un repositorio histórico, non queremos exclusivamente mostrar fóseis, non? E entón é aquela outra sección que fala do que acontece actualmente, e aí entra o institucionalismo, o asociativismo, diferentes iniciativas que estabas a falar agora aí, que nomeaste, e tamén aí, entre esas moitas, pois está a da mobilidade, que é a que vamos falar agora. Eu diría que o Meridiano 8 é algo caleidoscópico, e que, por outro lado, non é original. O Galiportus é un formato radiofónico, con formato entrevista, vaya a redundancia, e o Meridiano 8 coincidente, lóxicamente,
en moitos aspectos e temáticas, mas forman parte do mesmo. Forma parte do mesmo, e non só nós, un no formato de newsletter e outro no formato radiofónico. Há moitas outras experiencias que están a tratar disto mesmo. Pois escoitamos un temiña de Ailá, Xota de San Salvador, e continuamos agora con Xavier Paz disfrutando e falando de mobilidade. E aquí continuamos no Galiportus falando con Xavier Paz de tantísimas cousas, falando do seu Meridiano 8, esa newsletter fantástica que nos achega contidos cada semana e que nos comunica tamén aquí no Galiportus. E hoxe, enfocando un pouquinho a cousa na cuestión galaico-portuguesa a nivel de mobilidade. Comentaba Xavier off the record un pouco as colectividades, non? que se moven por un outro lado. Agora vamos ca mobilidade como tal, mas sí que é curioso, non? Que a min pareceme un dato interesante que a efectos do 2023, penso que foi o último censo, só teñamos 14.655 portugueses na Galiza, é dicir, que haxa máis venezolanos ou colombianos que portugueses con toda esa proximidade que temos. Isto é algo relevante ou é anecdótico para ti? Ben, entón, primeiro, teño que dicir que eu non sou un experto nestes asuntos. Eu sou unha persoa moito curiosa que me informo e pronto, pego na información que dan o Instituto Galego de Estatística e o Instituto Nacional de Estatística de Portugal, e entón vamos construindo textos e estas son as informacións que temos. De acordo co recensamento de 2022, publicado polos institutos que falei,
hai 14.655 persoas de nacionalidade portuguesa residentes na Galiza, mas que son persoas recenseadas. Non quer dizer que non haxa máis. Con certeza que há bastantes máis. Iso significa, pois, 0,54% da populación galega ten nacionalidade portuguesa. 0,5%. Mas, insisto, iso é persoas recenseadas. Persoas que figuran nos censos. Claro. Quantos viven, pois non sei. Posiblemente o que comentas, bastantes máis. Pois probablemente bastantes máis, porque só, depois vamos falar, ou pelo menos dar así unhas pinceladas, só os traballadores sazonais que hai, por exemplo, que viven semanalmente na Galiza, mas que están censados, recenseados en Portugal, pois imagino que son tamén varios millares. Claro. É só un exemplo. Agora vamos un poquinho cos diferentes dados que trouxeches de mobilidade. Simplemente, para finalizar un pouco ca cuestión populacional, hai uns días tamén puidemos ver os dados comparados, non? Nunha continuidade galaico-portuguesa sempre é moi interesante, dos municipios máis populosos. Dos 25 primeiros, só Vigo e Coruña do lado galego entran aí nese ranking. Entonces, hai que chegar ao 26 para encontrar Ourense. Sí, claro. Entón, nós temos que ter en conta que nós somos 2.700.000 habitantes, números redondos, e Portugal ten 10 millóns e medio. Entón quase 4 veces máis. Iso en termos absolutos, mas depois nós só temos dúas, vamos chamar de grandes cidades, que non son así ben grandes cidades, que son a Coruña e Vigo, coas súas áreas de influencia. E Portugal tamén é verdade que só ten dúas grandes, que son o Porto de Lisboa, mas tamén depois ten outras que, sen seren grandes, son maiores que a Coruña e Vigo. O que pasa é que Porto de Lisboa moitas persoas pensan que son cidades de millóns de habitantes e hai que, digamos, irnos ao grande Porto e á grande Lisboa, claro, para encontrar esa aglomeración, non? Claro. Porto é máis ou menos como a Vigo ou menos. O que é o Porto? Claro, é que Porto é como moitas cidades, como Budapest ou como Ourense coa ponte, e Ourense que está dividida ou unida por un río, e hoxe, pois, Gaia, o municipio ao sur, é maior en termos populacionais que Porto. Entón, claro, Porto quase non chega aos 300.000 habitantes, Gaia supera os 300.000 habitantes. Entón, son dos municipios diferentes, mas é unha unidade. Conxuntamente son 600.000, mas toda a área de influencia, pois, supera o millón e moito máis. E con Lisboa, pois, acontece o mesmo. Unha cosa é o municipio de Lisboa e outra cosa diferente, a grande Lisboa, mas mesmo así, depois, se na Galiza temos a terceira cidade, que xa Ourense, que está aí nos 106.000, mas cidades portuguesas que superan os 100.000, há moitas, se calhar há 15. Braga, que está aí tan perto e tan descoñecida, pois non teño aquí agora o dado certo, podo abrir aquí. Prácticamente era 200. Non chega, mas vai para eses números, que quase duplica Ourense. Coimbra, moitas outras cidades. Sí. Entón, claro, temos que chegar ao posto 30, como dicías tú, para encontrar 26, mas maior que Ourense en termos populacionais é Barcelos. Se calhar desde aquí temos a idea que Barcelos é unha vila pequena. É unha vila, pois non, Barcelos ten 117.000 habitantes. Digamos porque tamén o concepto en Portugal o concepto non, a representación do administrativa tamén é maior, digamos, os concellos galegos son máis pequenos. Sí, claro. Barcelos, pois, non sei, terá 15 freguesías. É dicir, ao final, igual a vila de Barcelos é máis pequena, depois sí que todo un pouco, todas as freguesías fan que sume. Digo porque eu hai nada estiven en Santa María da Feira,
pasaba algo parecido. É dicir, Santa María da Feira en sí, ou Famalicán, ou tantas outras do norte, Fafe, o propio Guimarães, son prácticamente vilas grandes. O que pasa que despois son, pois, cento e tal mil espectadores, ia decir, habitantes, por causa un pouco de tantísima freguesía alrededor, non? Non sei, non coñezo o caso concreto de Barcelos, por tanto non podo falar. Ora, nesta semana estive a facer a leitura inversa. Os municipios con menor número de habitantes de Galicia e Portugal. Interesante. E entón aí a pirámide vira ao contrario. É completamente ao contrario. Hai un municipio que sí que ten poucos habitantes portugués, 400 e tal habitantes, que é nunha das illas, non sei agora se dos Azores ou da Madeira. Sí, debe ser Corvo. Corvo, pode certo, ser Corvo. Certo, Corvo, iso mesmo. Mas depois temos que esperar o número 30 ou 40 para encontrar o segundo municipio portugués. No continente penso que había un aí perto da Extremadura española, penso que era Barrancos, certo. Un destes que era prácticamente de 1 millar. Barrancos é o segundo municipio menor en número de habitantes portugués. Ajá. Mas entre un e o outro há 30 municipios galegos con menos de 1000 habitantes, por dicir así, sempre números redondos. Sí. Mas pronto, mas mesmo así é prácticamente igual esas diferenzas interior, litoral e todo iso, un interior abandonado, ruído e embellecido e tal, e un litoral interligado de Ferrol a Faro. Só temos que ver un mapa nocturno destes... Coas luces. Iso. Con todo ese litoral. E aí xa se ve, xa dá para ver claramente. E alén da demografía, falábamos un pouco dos blocos aí da mobilidade, que dados tes aí sobre, por exemplo, as viaturas, todos os carros que atravesan o Miño, e atravesan a Raya Seca, mas sobre todo o Miño, cada día. Ok, os dados que vou dar agora pertencen a 2017 e foron publicados polo Observatorio Transfronteirizo España-Portugal. Hai un máis que está máis actualizado, mas non é moito diferente. Entón, diariamente, naquele relatorio, a media diaria en 2017, e xa estou a dizer que non muda moito, diariamente entre España e Portugal e España, atravesaban 76.000 vehículos. E deses 76.000, 37.000... A metade, prácticamente. A metade, 48,6%, é entre Galiza e Portugal, Portugal-Galiza. A pesar de a fronteira entre España e Portugal ser 4 veces maior. 1.200 kilómetros. A raya galego-portuguesa é un cuarto ou un quinto de toda a fronteira española e portuguesa, mas 50% dos vehículos de todo o tipo son entre Galicia e Portugal. E deses 37.000, 50% do total, quase por súa vez 50%, son pola estrada Valença-Tui, digamos no eixo Porto-Vigo. Quer dizer, 50%, pois o 50% é por aí. Nesa grande área do Miño ainda teríamos que colocar un 40% máis entre Tomiño, Vilanova de Cerveira e Monção Salvaterra, e deses 37.000 vehículos que atravesan diariamente, apenas 14% se comunicarían no eixo Berín-Chaves. Sí, digamos que a fronteira da Raya Seca pois non ten o dinamismo da fronteira mollada, non? Estamos falando, que comentas, de 20.000, casi 20.000 vehículos a cruzar por Tui.
non? A metade deses 37.000 galegos, non? Prácticamente. Por Tui, mas Tomiño, Cerveira, Monção, Valença é o mesmo eixo. Portanto, estamos a falar de moito máis, de 30 e tal mil. Isto danos unha idea da importancia, non? Os dados non minten, ao final son realidades. E en canto a traballadores, Xavier, que tes por aí? Traballadores, de acordo con un relatorio tamén do Gabinete de Coordinación do EURES Norte Galiza Portugal, temos aproximadamente 15.000 traballadores en mobilidade. Todo isto sempre son dados oficiais. Hai depois outros dados que non son oficiais e que con certeza son maiores. Isto sempre así falando de números redondos. Novamente, comparativamente, o fluxo de traballadores entre España e Portugal son 20.000 traballadores diarios, e deses 20.000, 15.000 son entre Galicia e Portugal, 75%. Tes por aí que cruza máis, que atravesa máis, o galego para Portugal ou o portugués para Galiza? Os galegos atravesamos máis para Portugal, 70%. E os portugueses, lóxicamente, 30%. E en canto a, non sei se tes algo máis sobre traballadores? Non teño máis. Eu só coloco pinceladas porque eu quero insistir en que eu non sou un experto nestes asuntos. Simplemente pego un relatorios e, en fin, construo. Perfecto. E que tes entón sobre turistas que podemos saber? Sí. Entón, cito a fonte tamén, a revista Publituris, que ten 50 anos, traballa desde o ano 68 en Portugal, deu para 2018 un movimento, dá os dados de movimentos de 390.000 turistas de Portugal para España. E deses 390.000, 392, para ser máis exactos, 24,5% veñen a Galiza. Casi 100.000. Un de 4, 25% veñen para aquí. De cada 4 turistas que van a diferentes destinos do Reino de España, un cuarto ven para aquí. Non son dados tamén menores. Non son de deixar de lado. E tamén é unha temática que nos encanta, a cuestión do Camiño de Santiago, non? Os peregrinos. Que temos aí sobre peregrinos? Sí, isto tamén é interesante. Dos 400, quase 40.000 peregrinos que solicitaron a Compostela no ano 22, dos máis de 400.000, quase 440.000, 124.000 dados oficiais vieron para cá polos dous camiños portugueses, o central e o da costa, o litoral. Con certeza que os peregrinos o número é maior, porque nen todos peden a Compostela, nen todos se rexistran, mas deses 438.000 acreditados, 124.000 foron portugueses, portanto estamos a falar de 28%. 28% dos peregrinos que se acreditan en Compostela veñen polos camiños portugueses. Sí, cada vez máis parece que o camiño portugués está dando aí, collendo forza. Bueno, evidentemente isto é todo información. Xavier, xa vedes que está continuamente dicindo que el non é ningún experto, que ven aquí dar unhas pinceladas, mas eu non me resisto, Xavier, desde a túa óptica de ter vivido 10 anos en Portugal, de cultivar as relacións Galicia-Portugal durante tantas décadas, coñecer tantas e tantas realidades, ter tantos e tantos contactos, bueno, de ocasionar tamén o Cravos e Rosas, tamén o hai que dicir, no mes de maio, e poñer aí a funcionar e a falar a tantísimos actores galaico-portugueses. Cal é o papel da mobilidade en toda esta cuestión? Cal é o papel actual e cal pensas que pode ser o papel da mobilidade no futuro? Xa fixemos un par de episodios aquí no Galiporto sobre a cuestión do tren tamén, do convoio.
Cal a dirección na que vamos na cuestión da mobilidade, porque moitas veces temos que pensar que é loitar un pouco contra as adversidades, é dicir, non o temos todo fácil que quixéramos, ou que o teñen outras fronteiras en Europa, e a pesar destas dificultades, aí estamos, incidindo nestes miles e miles de galegos e miles de portugueses que cruzan, que atravesan dunha maneira fluida como turistas ou como traballadores. Xavier. Então, no mes de novembro, se non estou errado, foi apresentado o anteproxecto, aquí na Deputación, no Centro Cultural da Deputación, foi apresentado o anteproxecto para a constitución, tamén se non estou errado, da cuarta ou quinta AECT. AECT son agrupamentos europeos de cooperación transfronteriza ou algo así, parecido, e é onde son as fórmulas xurídicas tamén onde se inseren as eurocidades, que ese é outro asunto. Temos máis eurocidades na Galiza, entre Galiza e Portugal, que en todo o resto de España e Portugal. Quer dizer, poderíamos tocar moitos máis paus, ou a mobilidade estudantil, ou a... poderíamos aquí continuar. Trouxen estes 4. Mas nesta presentación que estaba a que me estaba a referir no mes de novembro no Centro Cultural da Deputación da nova AECT, que se vai constituir, esperemos que cuanto antes, que a AECT Raia Seca Xerés Xurés, que foi presentado estudo previo, interveio un técnico extremeño, que traballa tamén há décadas nunha consultoría en Bruselas, que traballa para o Parlamento Europeo, para a Unión Europea, e deu informacións obxectivas, e afirmou con firmeza, e dixo así: non teñan dúbida que a Eurorrexión Galiza-Portugal é unha das 3, por non dicer a maior, en porosidade, en ósmose. A nivel europeo. De toda Europa, das decenas que há de AECTs, ela colocou nas 3 primeiras, mas a colocou na primeira, quer dizer, que non há espazos, vamos a chamar transfronteirizos, que eu non gosto nada desa palabra, porque a fronteira para min transmite, como dicía antes, cicatriz, e non vou negar a existencia da cicatriz, mas cando un se mergulla na historia ve que esa cicatriz foi moito máis institucional e política do que real, mas está aí. Entón non gosto do conceito de transfronteirizo, mas estamos ante probablemente o caso de maior suceso no ámbito das relacións transfronteirizas, e eu non acredito en que sexa consecuencia das políticas comunitarias, que teñen feito moito mesmo, senón que é algo que nunca deixou de existir, e que agora, en fin, claro que as políticas comunitarias axudaron a construir varias pontes, en fin, a criar moitas estruturas e infraestruturas, e iso facilita moito, mas é que nunca deixou de existir. E isto, se a conversa con un da Coruña, por dizer así, ou un da Mariña lucense, é moito diferente con alguén daqui do sul. E se a conversa con un de Ourense, como sou eu, ou con un miñoto do norte, a norte do Miño, a conversa é moito diferente tamén, porque ali vas tomar o café. Eu podo vir tomar un café a Llarides de Ourense, e xa me custa. Mas pasar de Tomiño a Cerveira 10 minutos. É outro barrio. Como explicamos, que custa máis explicar, a Galiza en Portugal ou Portugal do lado galego, Xavier? Custa máis explicar a Galiza en Portugal. Custa máis explicar, claro, Portugal, non sei ben se ten 800 kilómetros, de norte a sul, entón é pequeno, mas é grande, ao mesmo tempo é grande, entón non é o mesmo explicarlle a Galiza un miñoto que explicarlle a Galiza un alentexano, un algarvío, iso é obvio. Da mesma maneira que non é mesmo explicarlle Portugal
a un do Baixo Miño que explicarlle ao Portugal a un de, como eu dicía antes, da Mariña Lucensa. Non é o mesmo. Custa máis explicar. Por qué? Porque a construción identitaria de Portugal, a autopercepción é a do Estado unitario e uniforme e do Estado máis antigo da Europa. E hai e teñen esa visión de un Estado, unha lingua e cosas dese xénero. Entón eles, claro, depende do nivel de sensibilidade, do estatus cultural, de se son máis do norte, son máis do sul, en fin, depende de moitos factores. Mas custa máis explicar, porque esa división político-administrativa territorial que temos no Estado, isto que chamamos do Estado das autonomías, de nós termos un parlamento, unha televisión, uns orzamentos propios e todo iso non entra ben, só teñen o referente insular, Madeira e Azores. E entón, si, nese conceito monolítico do Estado é máis difícil. Son dous esquemas totalmente diferentes. Sí, completamente diferentes. Sí. A última, Xavier, vai sobre xeminación, que é un termo que se usa moito por moitas partes de Europa. Digamos que hai vilas e cidades xeminadas, digamos que pois é común. Eu nalgúnha viaxe por Europa sí que teño visto por Francia, por Alemanha, por aí mesmo nalgún municipio catalán, penso que tamén, algún vasco, referencias a outros povos de Europa. Isto non é ben así na realidade galaico-portuguesa, quero dicir, non hai esta unión entre diferentes vilas, é dicir, non teño a guía constancia de, por exemplo, chegar a Baiona e municipio xeminado con Fafe, ou chegar a Aveiro e ver que está xeminado con Lugo. Non é moi común aínda que sexa máis simbólico que outra cousa. Que non, que tamén pode haber máis que simple simboloxía. Entón, eu te vou desconstruir ese preconceito teu, e te digo preconceito. Vamos alá, que non críticamente. Hai que deconstruir. Iso mesmo. Entón, a xeminación, o hermanamento de cidades, municipios, o que for, é algo que, aínda que é anterior á Segunda Grande Guerra, é a partir, ou é após a Segunda Grande Guerra que comeza a gañar forma e protagonismo, mesmo para superar esas feridas, non, da guerra. E entón comezan a facerse encontros polo cultural, polo turístico, polo institucional, mas depois iso se vai alargando a moitos outros ámbitos. E a xeminación entre municipios galegos e portugueses é pioneira. Non vamos dizer que somos os primeiros, non somos os primeiros, probablemente nen os segundos, mas vou abrir agora aquí, porque temos no Meridiano 8 temos dous textos, porque o tema era suficientemente interesante, e para dar dados obxectivos e concretos, senón, porque a miña memoria xa comeza tamén a ser un pouco fraca. Aquí é interesante, é moi interesante, sí. Isto todo. Entón, nós temos o primeiro irmanamento, a primeira xeminación no ano 59, entre Matosiños e Vilagarcía da Arousa. Agora vamos explicar por qué, de onde ven iso. Temos a segunda no ano 71, entre Barcelos e Pontevedra. E temos a terceira no ano 73, entre Ferrol e Vila do Conde. Depois, a partir na década de 80, hai unhas 10, na década de 90 debe haber outras 8 ou 10, e xa no século XXI unhas 20 e tal, quer dizer que é un proceso continuo, é un proceso continuo. Teño dados até 2022
e até 2022 há 70 municipios, vamos reducir a municipios, 70 municipios galegos e portugueses irmanados ou xeminados, portanto 35 de cada lado. Non son números pequenos. Son vos, realmente estás deconstruindo moi ben. Eu pensei que era bastante máis pequeno. Non, é moito maior. E até aparecer a primeira xeminación, o primeiro irmanamento entre España e Portugal, fora dos entre Galicia e Portugal, temos que ir ao encontro Madrid-Lisboa e non sei se agora se é Vilar Formoso ou Salamanca. Si, é por aí cualquier un, mas son máis herodios do que estes. Entón, só para dar así algúns exemplos, polo menos tres interesantes, non é que sexan ni máis ni menos interesantes, é por seren os primeiros, os pioneiros. Entón, este primeiro que falaban, que surxe a inicio de 50 e que se formaliza no ano 59, Matosiños e Vilagarcía. Matosiños e Vilagarcía é polo vínculo entre os clubes de futebol, o Arousa e o Leixões. Que boa. Entón aí o futebol como factor de irmanamento. A segunda xeminación, que é do ano 71, 12 anos máis tarde, entre Pontevedra e Barcelos, mas mantiñan xa relacionamentos desde o ano 60. Quer dizer, que é algo que se formaliza hoxe, pois ven acontecendo de moito tempo atrás. Mas aquí hai ainda outro que se formaliza no tempo moito máis tardíamente, que é Ferrol e Vila do Conde, que é no ano 73, mas as relacións veñen do ano 35, cando o Rancho das Rendilleiras de Vila do Conde e o Real Coro Toxos e Froles de Ferrol facían xa trocas e intercambios. Por tanto, aínda que se formaliza no ano 73, ven de 40 anos atrás a relación entre as dúas cidades. Que boa. Ben, e aí poderíamos continuar, porque há cousas moito interesantes. O río Limia como factor de iso de xeminación tamén, os nomes, o Gondomar galego e o Gondomar portugués, o Oleiros galego e o Oleiros portugués. Há moita... Há moitos pontos de encontro motivados por moitas diferentes casuísticas e realidades. Moi ben, pois fantásticos estes dados, esta información toda que nos trae aquí Xavier Paz, de mando o seu Meridiano 8, desa newsletter semanal apoiada no traballo de tanta xente que está detrás aí tamén facendo rede, tecendo camiño galaico-portugués. Recordemos, Xavier, como se poden suscribir os ouvintes ao Meridiano? Ben, tan simples quanto teclear meridiano8.substack.com, Substack escrito S-U-B-S-T-A-C-K, o K, meridiano8.substack.com, e ver aí, e se gostan, poden suscribir e receber semanalmente. Maravilla. Pois, Xavier, non sei se tes aí algo a modo de despedida, algunha recomendación, algún desexo, algunha cousiña, algún proxecto que teñas entre mans tamén? De proxectos podemos vir falar. Temos que facer outra edición. Podemos falar outro día, porque estamos aí sempre en caminante non hai camino, se hace camino ao andar. Correcto. E entón estamos aí sempre, non é? No camiño. Mas tal vez deixar unha última idea, que é animar as persoas a explorar as relacións Galiza-Portugal e non ir a Portugal como algo folclórico, non? Sí, como era o bacalhau, dito así como imaxe, non? Como turista pasmón, non, senón ollar para Portugal verdadeiramente como un espello no que nos podermos ver reflectidos en moitos aspectos, da mesma maneira que os portugueses se ven reflectidos en nós, e ver
Sí, e abrazar esa realidade, porque en Portugal nos sentimos en casa, da mesma maneira que os portugueses, sen cualquier dúbida, se senten en casa, como se descubrisen algo matricial, non é? Como cando pasan e veñen con ollos de ver e corazón de sentir, senten algo matricial. Como cando descubres cando te presentan un primo que non coñeciches, ou descubres, máis que un primo, un irmão, ou mesmo unha cuestión de, non, xa indo máis alá, a túa nai ou o teu pai adoptivo, estes traumas así tamén redescubertos anos despois, non? Sí, a familia. Hai unha parte, eu non sabía que estes eran da miña familia. Eu utilizo a palabra matricial con plena consciencia, non? De matriz. Disculpen. Sí, de matriz, dirá matriz, non, aquí se pasa aquí que me encontro, non sei nin onde me encontro, mas me encontro mesmo ben, síntome en casa. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Illariz, 107.2 de FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Si non me volvín tolo, non me esquecín despedir a Xavier Paz, quixenlle dar esta áurea de misterio. Xavier Paz, obrigadísimo, e até a próxima, a seguir seguro tecendo máis e mellores proxectos, e estaremos, como non, en contacto, porque ao final facemos o mesmo, somos sinerxias do mesmo camiño. Un placer. Pois o placer foi meu, espero ter contribuído a dar a coñecer un pouco máis e mellor as relacións entre Galicia e Portugal, e aquí estou. Non chega moito, porque son minutos de radio que voan, mas un pouco para que teñades a referencia do grandísimo Xavier Paz, que, como diríamos no argot turístico, nunca está no front office, sempre está no back office, sempre traballando por detrás. Carlos está se rindo porque el tamén entende perfectamente o que é o back office e o que é deixar o protagonismo para os demais. Ben, isto foi todo, non se trata aquí de protagonismo, senón de falar e disfrutar facendo programas como este. Un saúdo moi grande, hoxe deixámosvos con Criatura e o Coro dos Anxos, La Buta. Obrigado, chao, chao. Se me queres amar, se me queres amar, labutar. Oh meu amor, se me queres amar, se me queres amar, labutar. Nada na vida se alcança sem dar sentido e amor à luta. Nada na vida se alcança sem dar sentido e amor à luta. E quando o amor aparece firme, espero. E
quando o amor aparece firme, espero que nunca faças sentir-me fraca como eu não quero. Que nunca faças sentir-me fraca como eu não quero. Se me queres amar, lá vou estar. Oh meu amor, se me queres amar, lá vou estar. Nada na vida se alcança sem dar sentido e amor à luta. Nada na vida se alcança sem dar sentido e amor à luta. Parece livre, espero. E quando o amor aparece livre, espero. Que nunca faças sentir-me fraca como eu não quero. Que nunca faças sentir-me fraca como eu não quero. Se me queres amar,